Os ecosistemas sans proporciónannos unha enorme cantidade de valiosos bens e servizos, como auga e aire limpos. Tamén xogan un papel fundamental na contención do cambio climático ou na protección contra catástrofes medioambientais. A infraestrutura verde é unha nova ferramenta para contribuir á saúde dos ecosistemas mediante actuacións centradas na natureza. Céntrase en solucións innovadoras ás complexas interaccións entre a biodiversidade e as actividades do uso do solo, como a vivenda, a agricultura e o transporte. En liña coa Unión Europea e España, a Xunta prepara a elaboración da Estrategia de Infraestrutura Verde de Galicia. O resultado será unha rede de zonas naturais e seminaturais capaz de conciliar a protección da biodiversidade co desenvolvemento socioeconómico e coa potenciación dos servizos ecosistémicos de abastecemento, regulación e culturais. A infraestrutura verde galega será deseñada coa colaboración de 5 grupos de investigación das universidades de Santiago de Compostela e da Coruña e estará aberta á participación pública mediante un proceso aberto a toda a cidadanía. Para desenvolver esta estrategia a escala local, o primeiro paso será o sistema de infraestrutura verde da área metropolitana da Coruña, na que se estudará a integración da natureza cos espazos urbanos e a potenciación dos servizos ecosistémicos de xeito integrado. Ademais dos beneficios ambientais e da repercusión na mellora da saúde e o benestar social, as solucións de infraestrutura verde son rendibles e contribúen ao desenvolvemento económico e á creación de emprego verde. A extensión a toda Galicia das actuacións de eficacia probada marcará o futuro sostible do noso territorio.